Os deputados do Partido Popular de Ourense no Congreso, Celso Delgado, Ana Vázquez e Rosa Quintana, rexistraron o 14 de marzo de 2025 unha pregunta ao Goberno sobre a instalación provisional dunha marquesiña que protexa das inclemencias meteorolóxicas a usuarios e taxistas. A resposta chegoulles este 15 de abril e foi a seguinte. En relación con el asunto interesado, se señala que por parte de Adif se encuentran en ejecución las obras de la estación intermodal de Ourense desde el 17 de mayo de 2024 por 111,75 millones de euros. Os populares critican que Adif alude dar unha resposta concreta desprezando a reclamación e contestando o que non era obxecto da pregunta e que xa se coñece. Lembran ademais que o pasado 2024 2,2 millóns de pasaxeiros utilizaron o AVE Ourense-Madrid e xa se superaron os 6 millóns de pasaxeiros que se transportaron neste corredor ferroviario de alta velocidade nos seus 3 primeiros anos. Mentras esperan, os taxistas e os usuarios carecen de protección algunha, como se acredita nestes días das intensas choivas, e tamén, cando hai mellor tempo, non hai sombra que lles protexa do intenso sol e das altas temperaturas da cidade. Para os deputados é unha cuestión de humanidade e de respecto a estes profesionais do servizo público do taxi e os usuarios que o titular da estación Adif instale polo menos unha marquesiña provisional cuxo custo é mínimo en relación cos elevadísimos investimentos executados e pendentes.